O Concello de Vilagarcía ven desenvolvendo dende hai anos o Plan de Asfaltados, un programa mediante o cal se reforman e se melloran diferentes camiños rurais. Neste primeiro semestre de 2022 actuarase en 5 camiños de Cornazo, Zamar e Guillán. A intención, evidentemente, é mellorar aqueles dentro dos que nos pediron as diferentes asociacións de veciños. Hai que priorizar e son os que se consideran que peor están e despois de escoitar, como decía, os diferentes asociacións. Neste caso, o plan de asfaltados que se presenta hoxe tocaralle a 5 camiños con diferentes dimensións e as obras consistirán en mellora do firme e, sobre todo, tamén aquelas zonas nas que se nos ha indicado por parte das asociacións e tamén da Policía Local que hai que corrixir problemas de seguridade viaria. A actuación desenvolverase en 2 kilómetros de camiños e terá un custo de 240.000 euros. E as obras consistirán en mellora do firme e, sobre todo, tamén aquelas zonas nas que se nos ha indicado por parte das asociacións e tamén da Policía Local que hai que corrixir problemas de seguridade viaria porque a xente non respeta os límites de velocidade. O orzamento deste plan de asfaltados vai a 242.192 euros. Dende o Concello tamén quixeron matizar o alto custo da intervención, explicando que o asfaltado complementarase con melloras nesas zonas. Non tedes máis que fijaros que está cheo de arquetas e demais, son sobrecostes que hai que contemplar, decir, porque en teoría nos camiños así máis alonxados tiras unha capa de piche e xa está, non, aquí non se pode facer eso, porque xa está, bueno, bastante urbanizado, se vos fijades os portales están ao nivel, neses sitios hai que fresar, hai que gestionar os seus residuos. Bueno, son traballos complementarios que encarecen máis as obras. As obras serán financiadas co Plan Concellos da Deputación de Pontevedra. O Concello xa está en conversas con máis asociacións veciñais para escoller os vindeiros camiños onde se actuará.